Dende moi nenos, os fillos de Xosé Manuel Seivane, o meu pai Álvaro e o meu tío Xosé Manuel, seguiron os seus pasos. Ao seu carón recibiron os segredos do oficio, os que xorden do tacto diario coa madeira e da capacidade para lembrar o seu son. Máis tarde uníronse a eles Moisés Facal e o meu curmán Roberto, quen encarna xa a terceira xeración de artesáns da familia. O espacio principal do obradoiro é como a cociña dunha casa galega tradicional, xa que todo xira ao seu arredor. A madeira comeza aquí un longo proceso de transformación. Pouco a pouco cada peza é cilindrada, furada e desbastada, sempre con tino, para non romper as fibras moleculares dun material que aínda debe acadar a súa estabilidade definitiva. Logo de cada transformación, as pezas repousan noutra sala climatizada. Entre os diferentes procesos e repousos pasan ao redor de 5 anos, necesarios para que a madeira se adapte con vagar a todos os cambios. Un dos procesos máis delicados é o escariado, polo que se tradean os buratos co calibre exacto que debe ter cada peza. Gústanos dicir que é neste intre cando se lles confire aos punteiros a súa alma musical. Para iso son imprescindibles os escariadores, ferramentas moi delicadas que requiren dun continuo e custoso mantemento. Outra tarefa que demanda gran precisión é o furado de cada unha das notas do punteiro. Agora axudámonos das novas tecnoloxías, pero estas limítanse a seguir uns estrictos patróns acadados logo de moitos anos de estudo. A mediados do século XX a gaita galega era un instrumento de gran tradición, pero pouco evolucionado e con graves eivas constructivas. Dende entón, o Obradoiro Seivane contribuíu de maneira decisiva á mellora e actualización do instrumento, permitindo aos gaiteiros recuperar o papel protagonista que lles correspondía dentro da música galega. Pois nos últimos 50 anos o Obradoiro Seivane participou moi activamente nos estudios que se fixeron en torno á afinación, pois pasouse da o que é a escala natural á escala semitemperada de hoxe en día, non? Con elo pois contribuíuse a que a gaita puidera tocar con outros instrumentos ou con varias gaitas simultaneamente, non? Tamén se perfeccionou o modo menor ca utilización de tranquillas, xa que antes se pechaban os furados a medias, daba lugar a notas imprecisas, non? O toque pechado pois se chegou a definir e unificar, xa que actualmente o demostran por aí moitos gaiteiros. O Obradoiro impartiu cursos de palletas e gaitas, dos que saíron excelentes discípulos. Estímase que entre un 85 e un 90% das gaitas galegas modernas son produto directo ou indirecto da escola Seivane, ao ser construídas baixo os patróns que aquí se foron establecendo. E os artesáns seguen a investigar con novos materiais e prototipos. Unha das últimas achegas da familia é o seipal, un pallón sintético para o ronco. É o froito dos estudos aplicados a resolver unha das principais dificultades dos gaiteiros, a inestabilidade sonora dos vellos pallóns de cana. O control estricto de todo o proceso productivo permitiu dotar os nosos instrumentos dun timbre propio. O apelido Seivane vai agora ligado a unhas gaitas cunhas características acústicas, técnicas e estéticas inconfundibles. A tesitura da gaita antiguamente era dunha octava, actualmente anda por unha octava e media, e incluso con unha técnica especial pódese chegar a case ás dúas, non? E ademais con un cromatismo de unha calidad bastante importante, o que contribuíu a aumentar as posibilidades do instrumento, non? No referente ás tonalidades, ademais de perfeccionar as tradicionales do, si e re, pois se ampliou unha extensa gama cromática entre re 4 e fa 5. As gaitas antigas carecían de aneis, polo que debían ser moi rexas. O anelado moderno corrixe este defecto reforzando as partes delicadas do instrumento e permitindo así que o resto sexa máis lixeiro e estilizado. As copas e mailas partes femia de cada encaixe protéxense con aneis de diferentes materiais, dende prata e alpaca ata unha madeira diferente á do resto do instrumento que lle serve de contraste estético. Porque o anelado tamén xoga un importante papel decorativo que debe coidarse. Os aneis enfeitan a gaita e contribúen a personalizala. Co repuxado ao torno, unha arte propia da máis requintada ourivería, acádase un axuste perfecto ás madeiras, ao tempo que elegantes acabados. A delicadeza dalgúns dos procesos construtivos amosa que a bondade do instrumento segue a depender en boa medida da man do artesán. Pero os métodos de traballo foron axeitándose aos tempos. Agora o obradoiro dispón dunha moderna gravadora programable que permite adobiar o acabado final das gaitas con deseños personalizados, ao gusto de cada cliente.